Punto 5 de orden de día, como moción do Grupo BNG sobre vertidos na rede municipal de saneamento. Voceiro do BNG, ten a palabra. É outro tema que temos traído con bastante reiteración, entón vou ser bastante máis breve que a exposición de motivos da iniciativa que traemos nas últimas semanas. Pois se diron varios episodios de vertidos aparentemente de augas fecais procedentes da rede municipal de saneamento en varios puntos do tramo urbano dos nosos ríos, e algo que nos preocupa especialmente, porque poñemos en relación todo o curso do Mende do Mandeo e vemos como pois, os vertidos que se producen ao longo de todo o seu percorrido pois, afectan a calidade da auga de baño nas praias do entorno da nosa ría. E digo as praias, pero podo dicir tamén na calidade e na seguridade da extracción marisqueira nos polígonos marisqueiros que temos na ría, porque unha cousa e outra van ligadas e porque ao final, pois, todo o que tiramos, falando así coloquialmente, permíteme a expresión, todo o que botamos aos ríos, pois nos pasa, verdad? Por delante da casa, para arriba e para abaixo, dúas veces ao día, todos os días do ano. Entón, é un problema de saúde pública, a parte do problema ambiental de primeira orden e dun problema de incumprimento da normativa sobre tratamento de depuración de augas e sobre as directivas europeas que obrigaban no ano 2015, que donde vai, a termos as rías completamente saneadas. Non? Entón, a cuestión é esa, que a pesar de que temos unha rede Natura 2000, unha reserva da biosfera, de que nos gusta fachendear e non sen motivo, pois o certo é que os vertidos se seguen a producir cunha certa periodicidade e sin consecuencias aparentes, o sea que se siguen dando fugas, se siguen dando vertidos ilegais, se sigue dando, además, unha depuración deficiente dos dos parámetros que marca a legislación sectorial sobre o tema e os exixibles nunha sociedade que quere facer do cuidado medio pois unha bandeira e unha maneira de vivir, pois se siguen dando, pois, con relativa frecuencia, lamentablemente, vertidos de augas sen depurar, no noso entorno inmediato, no noso propio municipio. Ademais de, bueno, episodios de vertidos industriais nos últimos anos e demais. Entón, a cuestión é que a propia Xunta, que é competente en determinados aspectos ambientais de regeneración da rede máis, ten localizado os puntos de vertido nesta ría en distintos concellos ribeiraos, como o noso, como o de Miño, como o de Bergondo. A propia confraría de mariscadores de Miño, que a que existe na nosa ría, ou a única que ten, mellor dito, mariscadoras a día de hoxe na nosa ría, pois ten detectado como a falta de saneamento en determinados concellos incrementa os problemas de saturación de augas fecais no entorno e, ademais, pois, sucesos como os acontecidos no último mes e pico na nosa cidade pois, contribúen a acrescentar este problema ambiental que nos entendemos que é de primeira magnitude. Polo que sabemos a través dos medios de comunicación, a Xunta comunicou por medio de Augas de Galiza a apertura dun expediente sancionador ao Concello de Betanzos a consecuencia do último vertido do que se tivo coñecemento no Mendo, mas sí que é certo que nos vimos detectando e advertindo de outros episodios similares nos últimos anos e, sobre todo, pedindo medios, porque pola imperiosa necesidade entendemos de poñer fin a este tipo de cuestións, porque, insisto, para além da cuestión recreativa do baño nas praias da comarca dous meses en verán, está a cuestión da seguridade alimentar de todo canto sale da ría e a cuestión da saúde pública de todos os que respiramos, que somos todas, no entorno dos nosos ríos. Non? Entón, ademais, botamos en falta pois, unha falta de información importante á veciñanza, a situación da rede de saneamento do concello nós non somos capaces de localizarla a ningún lado, como único, pois algún, cando se dá algún suceso deste estilo, algunha información por medio de un comunicado de prensa do goberno, que nós entendemos que non é a maneira de informar a veciñanza, entre outras cousas porque non é a primeira vez que adoecen de falta de información completa, e nese sentido, pois insisto, levamos pedindo, tanto nos orzamentos da Xunta como nos do concello, medidas, partidas, inversión, para acabar con estas situacións, non? Depurar tamén as augas pluviais que van ao río directamente, porque os hidrocarburos das estradas pois, contaminan máis que un vertido puntual dun sentinazo da rede de saneamento, por falar así en termos coloquiais, e
tomar conciencia de que efectivamente si vivimos en una zona privilexiada desde o punto de vista ambiental, pues temos que actuar para que o siga a ser e para que cure pues, as doenzas que ten, sobre todo aquelas que provocamos, que provoca actividade humana directamente, e sobre todo, no caso do Concello, aquelas que derivan pues, dos servizos municipais, como é o caso do saneamento. Por lo tanto, o que propomos son acordos en esencia que xa temos traído outras veces, pero que entendemos que son necesarios. En primer lugar, pedirlle a Xunta que elabore un informe sobre a calidade da auga na ría de Betanzos, a situación dos saneamentos, os puntos de vertido na ría e dos cronogramas que ten a Consellaría de Medio Ambiente ou os organismos autónomos que correspondan para tallalo, porque obviamente a información nun polígono marisqueiro ou noutro ou nunha praia, nunha zona de baño dunha praia ou doutra é parcial e nos entendemos que fai falta un análise global da situación da ría para tomar medidas que solucionen esta cuestión. Isto obviamente é cousa da Xunta, pero pedirlle ao Concello tamén que complete a rede de saneamento cubrindo todas os núcleos que pode haber sen saneamento e demais, coas solucións ambientalmente máis hostibles. En segundo lugar, que o Concello faga público un mapa coas distintas saídas de pluviais e demais aos ríos para que a veciñanza poida coñecer, distinguir e identificar que cousa é o que bota cada tubería que dá ao río e colaborar tamén na detección e denuncia dos vertidos que poida haber. E despois solicitar que se cree unha mesa da ría de Betanzos na que estén representados colectivos ambientais, as confrarías, a representación dos concellos e dos diferentes grupos políticos e demais, para facer un seguimento da calidade da ría, dos cronogramas de actuacións e demais, para sanear e regenerar a ría de Betanzos, que é un organismo que existe na ría contigua da Coruña, por exemplo. E para todo isto, obviamente, facultar a alcaldía ou concelleira en quen delegue para cumplir estes acordos, no caso de ser aprobados. E máis nada de momento. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Como ben sabe, voceiro do Bloque Nacionalista Galego, as competencias na ría de Betanzos son compartidas, non son exclusivamente nin da Xunta de Galicia, nin do Concello de Betanzos, que tamén ten bastante que ver o Estado, máis a Confederación Hidrográfica. Precisamente por iso, na última reunión que mantivo o presidente da Xunta de Galicia co presidente do Estado, trasladoulle a preocupación sobre o estado da ría de Betanzos. Independentemente deso, polo que non sabemos, está contratado un estudio sobre a situación do saneamento, que foi licitado e contratado no mes de febreiro de 2019 pola Xunta de Galicia, polo tanto, pois estará a piques de ser entregado e evidentemente cando teñamos pois coñecemento del, pois daremos traslado dese expediente. Polo tanto, decir que bueno, pois todo o que sexa corrixir as deficiencias, mellorar o saneamento e polo tanto pois que a ría de Betanzos pois este evidentemente o mellor posible para toda a cidadanía, non só de Betanzos, sino tamén dos concellos limítrofes, pois nos evidentemente estamos de acordo e o apoiaremos. Nada máis e moitas gracias. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Ben, a tono jocoso, ainda que estamos con un tema bastante serio. Esperemos que traslado de a Consellería ao Concello, non ao Grupo Popular. Ben, como decía, estamos ante un asunto que xa se debateu en anteriores ocasións, propostas de distintos grupos políticos en distintos formatos. Estamos ante unha proposta que xa realizou o Bloque Nacionalista Galego a mediados do ano pasado, pero unha proposta de largo alcance e evidentemente estou seguro de que todos e todas compartimos os intereses de ter unha mellor calidade das augas na nosa ría. Na moción, entre outros aspectos, fálase da rede de saneamento núcleos rurais e quero recordar que todos os núcleos do noso concello contan con rede de saneamento. O que si se dá é que pode haber casas illadas que carezan do servicio, dado ben por dificultade técnica ou pola orografía para darlles acceso á rede. Pero isto non quere decir que esas vivendas estén vertendo o río, todo o contrario. Esas vivendas están obrigadas a contar cunha fosa séptica e o Concello conta co servicio de baleirado de fosas séticas para posteriormente tratar esos residuos na estación depuradora
do Concello. Polo tanto, a non existencia de conexión nesos núcleos rurais de vivendas illadas non significa que se estén dando vertidos, todo o contrario. Os propietarios teñen a obriga de dispor de fosa séptica e o Concello lles empresta o servicio de baleirado. Sobre as deficiencias existentes na zona urbana do noso Concello, hai que destacar que o Concello está actuando de forma continua neses puntos que se detectan e que teñen unha solución técnica e económica asumible. E en outros casos, tamén é certo, non podemos coñecer a orixe dos vertidos que chegan ao Rigo por canalizacións centenarias e que non son factibles de localizar. Cabe recordar que nas obras da Rúa Cerca estiveron paradas ao aparecer unha calicata da Idade Media pola que chegaban fecais que non se sabía a súa procedencia. E se tuvo que dar esa obra puntual para detectar esta calicata e posteriormente desviar esos fecais á rede xeral. No que se refire a outros aspectos de máis calado, e a solución definitiva aos problemas existentes nun sistema de saneamento tan complexo como é o de Betanzos, é importante destacar que estamos pendentes do compromiso da Xunta de Galicia, do Plan Director. Este documento permitirá coñecer con exactitude a problemática do saneamento en todo o Concello e definir as actuacións a realizar no mesmo. É un compromiso adquirido pola Xunta de Galicia, leva un tempo parado, non sei exactamente cando o terán entregado, si sei que se financia a través de fondos FEDER, posto que somos objetivo prioritario, como é o Concello de Sada, que xa está executando ese plan director, ou como é o Concello de Rianxo, pero esperamos que o anuncio que acaba de facer a voceira do Grupo Popular se convirta, e así o entendemos que vai a ser así, de que o compromiso se cumpra e poidamos ter este plan director realizado para, reitero, ver a problemática e ser coñecedores con esa actitude das actuacións a realizar. Cita na moción o bloques de fugas na rede de saneamento e quero destacar que o tramo existente na marcha do río Mendo entre Bartolomé Cosío e a Ponte do Carregal, o trazado desta conducción transcorre por terreos privados, impide realizar o mantemento do mesmo e dentro deste plan director si é a corregir esta problemática, pero nos quixemos adiantar entendendo que o plan director se ia a retrasar. Lógico, tampouco vamos a acusar a Xunta de inanición. Son varios concellos os que están nesta situación e nos, dentro das nosas posibilidades, pois tamén temos que actuar. Polo tanto, esta reparación importante, ascende uns 400.000 euros, foi incluída no Plan Provincial de Obras e Servicios aprobado en decembro do ano 2019. Polo tanto, esta mellora da rede de saneamento se solventará varias problemáticas existentes. Nesta mesma zona detectouse que unhas das edificacións da parte alta da cidade, concretamente da zona de Doutor Fariñas, conectaron a acometida de fecais do edificio á rede de saneamento. Ese é un dos vertidos que se están a producir e esperamos, en colaboración cos propietarios, coa comunidade de propietarios do dito edificio, de solventar a problemática e eliminar dunha vez por todas este punto. Falan tamén que o Concello non actúa e quero recordar, impulsamos o proxecto que citei con anterioridade para mellorar a colecta xeral, encargouse un estudio para instalar unha rede separativa na zona da Avenida do Carregal para paliar tamén os problemas existentes, instalouse recentemente un novo bombeo nas Calexas, un taque de tormentas en Enrique IV e esperemos que xa recuperado ese proxecto da Praza da Eira Vella, unha vez modificado, se palíen tamén os problemas ali existente. Renovouse tamén a rede da zona da Cerca e de todas as rúas que tamén se remodelaron recentemente, non só se amañaron as pavimentacións, sino que tamén se fixeron redes de separativos e se actualizaron as redes de fecais que estaban en peor
Estado. E outros dous vertidos que están localizados na Rúa dos Ángeles e na Rúa do Pozo quedarán solventados unha vez que se leve adiante o proxecto modificado do Plan Mandeo. Sobre as depuradoras rurais que forman parte da bacía do Mero, indicar que son algo máis que simples fosas decantadoras. Son depuradoras, non fosas decantadoras, e dispoñen dun pretratamento, vaya, dun tratamento biolóxico de biodiscos, en algún caso de desinfección. Funcionan de forma correcta, pero son moi problemáticas no ámbito mecánico, na parte dos biodiscos, que se produce unha sobrecarga hidráulica, pero que se solventa cando se produce. Pero, reitero, non son decantadoras, sino que son depuradoras. Manifestamos que claramente estamos de acordo cos acordos formulados e temos a obriga de ir mellorando e corrixindo estas deficiencias, e vamos a votar favorablemente aos acordos que se formulan, reiterando que a principal medida é que ese plan director se leve a cabo e despois poder actuar nunha rede de saneamento tan complicada como é a nosa, porque realmente é bastante singular e bastante complicada. Voceiro do BNG, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, con mesmo tono distendido co que vostede comenzaba a intervención, a min, desde logo, se algo funciona moi ben, pero é moi problemático, algo me rincha aí nese aserto. En todo caso, quero dicir, hai moito que avanzar, e o problema é que unha das primeiras iniciativas que presentou o Bloque Nacionalista Galego neste concello, cando tivo representación por vez primeira no ano 91, era precisamente o tema dos vertidos, o Mandeo e o Mendo. 30 anos despois, prácticamente, estamos debatindo sobre o mesmo. Non son quen, os números non son o meu, xa o reconozco con toda humildade tamén, pero non son quen a calcular os milleiros de euros que manexamos desde aquela data de día de hoxe, e como podían ter rentuado se investiramos nunha cuestión estratégica para Betanzos, como entendemos desde o BNG, que é mirar cara ao río a cidade e facer dos ríos, pois unha oportunidade. Non? Entón, esa é un pouco a cuestión. Claro que hai acordos que son ambiciosos e claro que hai acordos que exixen sentar a moitas administracións distintas e de cada en seu pai e cada en súa nai nesa mesa da ría. Pero que a única maneira de avanzar, decía o Benedetti, o horizonte vale para seguir avanzando. Entón, con esa visión de fondo, eu creo que, desde o noso punto de vista, é o que falta. Quer dizer, actuacións illadas, sí, evidentemente, o Concello de Betanzos non se pode pedir que solucione todos os problemas de vertidos ao Mendo, Mandeo e os demais ríos nun ano, en dous, en tres, pero insisto, desde o ano 91 até a actualidade, vai moitos anos, levamos dando moitas voltas a este tema e seguimos, en esencia, igual. Estarmos debatiendo a día de hoxe sobre vertidos aos ríos, que non sean dun, non sei, un camión cisterna que emborca no malecón e dá con todo no río, entenden o que quero dicir, creo, é un fracaso para un concello como Betanzos, atravesado no pleno, en pleno casco urbano, por dous ríos. Eu creo que son conscientes, e obviamente, pois, cada grupo, a súa parte alícuota de accións, conforme as responsabilidades de goberno que tivo, entendo, que hasta aí podemos estar de acordo. Digo isto porque, a ver, termos vertidos aínda a día de hoxe non é unha maldición, non é unha desgracia, non é un imponderable. Imponderable é un, eso digo, emborca un camión, dá con unha cisterna no río, é un imponderable, é un accidente. Pero o resto é, pois non termos tomado medidas para avanzar por aí. Entón, esa é a cuestión. Vostedes saben perfectamente que hai casas no casco urbano e nas parroquias que verten a cano aos ríos. Vostedes saben perfectamente que hai casas que verten a camiños públicos e vostedes saben perfectamente que hai fugas da rede de saneamento polo motivo que sexa que acaban nos ríos e hai fugas das redes de saneamento que acaban noutros lados. Entón, nós o que pedimos é poñer numeriños, calendario e actuar. Porque efectivamente, só faltaba que os amaños das rúas foran cosméticos. Pavimento novo nas beiras rúas, pavimento novo nas calzadas, e que estaríamos cometendo o error máis grande de séculos. E aos 15 días volver a levantar porque hai unha fuga. Home, só faltaba. Eso é actuar con mínimo de criterio, non me venda como un logro, é que é o que se presume que fai
alguén. Vou utilizar unha cousa coloquial e enténdeme, dos dedos de frente, e que só faltaba. Levantas unha rúa enteira, pois que menos, que aproveitar para amañar todas as canalizacións. Pero insisto, hai outra serie de problemas que non se amañan tan fácil como levantar unha rúa e cambiar uns metros de tubaxe, que é un pouco o que nós queremos chamar a atención con esta moción. Hai unha parte que son cousa do concello, outra que non. Tamén o reconozo e tamén o digo. E o dixen na intervención e pon o texto na parte propositiva e na parte expositiva da moción. E esa é a cuestión. E é o que pedimos con esta cuestión. Unha previsión a 4 anos vista de actuacións para poñer solución a isto. Logo, se as demás administracións non se sentan nesa mesa ría, obviamente, culpa do Concello de Betanzos non será. Hasta aí tamén chegamos e non lles vamos pedir que fagan o que non está da súa man facer, pero que está da súa man, sí. Ese é o sentido da moción e por iso presentamos nestes termos. Agradecendo o voto favorable, máis nada. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Eu tamén lle vou a contestar en tono jocoso, porque eu creo que probablemente nos enteremos antes pola web da Xunta de Galicia que polo Concello, pois, dese informe, como así nos enteramos de outras cousas. Por exemplo, no día de hoxe da asinatura dun convenio coa Conselleira de Medio Ambiente, do fruto dunha moción impulsada polo Grupo Municipal do Partido Popular. Eu non trataba de saltarme, por suposto, ao Concello de Betanzos, ni moitísimo menos. Non entendo moi ben ese tono, pero bueno, nada máis e moitas gracias. Pero do Grupo de Goberno ten a palabra. Sí, brevemente. Calendarios e numeriños, mire, no mes de setembro do 2018, 150.000 euros a proposta deste Grupo de Goberno para mellorar a rede de saneamento Montellos e na avenida Fraguer Ibarne. Xa contamos cos permisos das afeccións, estradas, patrimonio, augas, etc. etc. Mes de decembro do ano 2018, 400.000 euros para o colector xeral de Bartolomé Cosío. É dicir, en 3 meses, nun calendario de 3 meses, casi 600.000 euros en numeriños. Polo tanto, estamos a traballar, pero tamén nos temos que dar conta de que, quero reiterar que o plan director é a clave. Nunha visita dos técnicos da Xunta de Galicia decían da necesidade dunha modificación na estación de depuradora, sen separativos. Vostede na moción fala de que carecemos de separativos nunhas zonas, si é certo, pero tamén é certo que tamén afirmou agora que os separativos teñen, perdón, as pluviales poden ter peor carga contaminante, efectivamente. Polo tanto, o criterio destos técnicos da Xunta de Galicia era modificar a EDAR sen separativos, crear un tanque de tormentas, e o importe estimado era de 5 millóns de euros, independientemente das conducións principais que habería que cambiar. Polo tanto, nos esas conducións principais estamos intentando facer o noso, xa digo, o calendario desos 3 meses e esos numeriños de 600.000 euros, pero necesitamos tamén da colaboración da Xunta con este plan director, como está a facer en SADE, como está a facer en Rianxo e como entendemos e sabemos que vai a facer con Betanzos. Sobre a firma do convenio, é unha boa nova para Betanzos, que a Xunta de Galicia financia a redacción do Plan Especial de Protección do Casco Histórico, posto que ten as competencias en patrimonio e os únicos dos concellos que non conteñen este documento é o de Corcubión e o de Betanzos e lle vai financiar ao 100% a redacción dos dous planes especiais. A asinatura do convenio tivo lugar hoxe e está ben que a Xunta de Galicia xa anunciara, é o que ten que facer, anunciarlo. Nada máis e moitas gracias, reiterar o noso voto favorable. Ben, creo que se entende aprobada por unanimidade esta moción. Señor secretario, punto seguinte.